Ignacio Hernada, do martes recuperamos plena influencia anticiclónica. Sin hacia de Vigo, por la mañá poderíamos ter algunha nube en xeral, pois non sería de moita moi compacta, sería máis ben nubosidade de tipo alto, e en xeral pola tarde, pois agardamos que esas nubes vayan desaparecendo para ter unha tarde pois de ceos prácticamente despexados en toda a provincia. En canto os ventos van ser de compoñente leste, principalmente serán frouxos e as temperaturas suben tanto as máximas como as mínimas. En Vigo agardamos esa mínima de 10 graus, tamén en Redondela, 10 en Pontevedra, 9 en Vila García, 12 en Cangas, 9 de mínima en Bayona e unha mínima máis baixa en Lalín con esos 6 graus. En canto ás máximas, pois poderíamos ter algún lixeiro ascenso, en Vigo agardamos esa máxima de 22 graus, tamén en Redondela, igual que en Pontevedra, 21 que agardamos en Vila García, 20 en Bayona, 22 na Guarda, en Lalín esa máxima quedaría situada nos 17 graus. Graciñas pola súa atención.